Gabriel Serrano e corro menos de 1600. Esta temporada esperemos non romper o coche e acabar o máis arriba posible. Os entrenamentos, na primeira manga que fixemos, estaba moi mollado, pero xa empezou a secar e está bastante ben a pista. Hola, chámome Dani Vázquez e corro na categoría de Carcross con un Speedcar Extreme. Bueno, pois mellorar a temporada pasada, porque a temporada pasada pois tuve varios percances, rompín varios motores, e a ver se este ano sale un pouco mellor e mellorar o quinto puesto do campeonato. Os entrenos de momento ben, a ver se o tempo sigue así e vai mellorando a pista e seguramente vayan mellorando os tempos. Pois eu son Francisco Cebei, empezamos este ano a correr na categoría de menos 1600, e bueno, pois facer as máximas carreiras posibles e acabar e levar o coche inteiro para casa, e ese é o noso objetivo. Bueno, ben, agora denos un pequeno golpe aí, pero bueno, ben, lances de carreira e hai que aguantar. Soy Juan Jomó y corro en la categoría de la división Carcross. Bueno, que sea divertida, que me lo pase bien y estar adelante si puede ser. En el circuito está impresionante, como siempre, y la verdad que bastante bien, muy, muy cómodo con el coche. Bueno, son Iván Ares, corro na categoría de Carcross. Nada, esta temporada pelexaremos polo Campeonato Galego de Autocross na categoría de Carcross. E bueno, creo que estamos estrenando un coche novo, creo que vai ser moi competitivo e creo que vamos poder estar peleando polos postos de podio en todas as carreiras. Bueno, ben, a verdad que estaba indo todo moi ben, rompeu un trapecio ahora e, bueno, estamos intentando arreglalo para poder rodar o máximo posible e quitar a maior información posible do coche de cara á primeira carreira do campeonato. Soy Jaime, corro en la categoría menos de 1600, probando el nuevo coche, aunque la pista esté un poco, bueno, húmeda, revuelta, y bueno, intentar que para el año que viene pues estemos ahí en el medio y tirando para adelante. Me llamo Antonio Otero, soy de As Pontes, A Coruña, y corro rallies de tierra de Campeonato de España. Espero que salga tan ben como a pasada, porque foi unha temporada bastante productiva en canto a postos na clasificación xeral de cada rally e dentro dunha copa que estábamos correndo, unha copa golf. A verdad que é algo novo para min, porque eu como estou habituado un pouco máis a ir con copiloto e con notas e tal, hai que un pouco asimilar as trazadas, os apoios das pistas, é todo bastante distinto. Gústame, pero é bastante distinto. Hola, chámome Iago Calvo Martínez, corro na categoría de menos de 1600, espero empezar a correr este ano, pouco a pouco, vou facer o que se pode. Van indo bastante ben, con algún fallo que outro, pero non me queixo. Hola, son Pedro Calvo, corro en menos de 1600 ao campeonato gallego. Pois espero facer algo, pero non se sabe, a ver como sigue a cousa. Bastante ben, unha pouquiña lama aí dentro, pero bueno, a ver se mellora un pouco o tempo e a ver que pasa. Hola, son José Manuel Lista e corro menos de 1600. Esta temporada vamos estudiar o que podemos facer de cara ao Campeonato de España. Bueno, ahora tivemos un problemilla co motor que pasa aceite pa admisión e decidimos parar por seguridade do motor. Hola, chámame Alberto Varela e corro na categoría de máis de 1600. Evolucionar o coche, que está feito desde cero, esperemos que todo vaya ben. Ahora mismo mal, acabamos de romper, a ver si ten amaño e podemos volver a salir. Son Borja García Hermida e corro en categoría Carcross. Nesta temporada estar nos primeiros. Os entrenos ben, ao primeiro estaba algo a pista bastante con lama e agora vamos probar a tarde de darlle un pouco máis para correr máis rápido. Son Óscar Martínez, corro na categoría Carcross da temporada e veire probar un pouco este ano, xa que é o primeiro. Os entrenos van ben, só que está moi mollado e hai moita lama. O resto ben, hai que probar o coche e pouco máis. Soy Adrián Escandón, vengo de Asturias. Este año voy a correr el campeonato gallego y el de Asturias. Y nada, estamos aquí en los entrenos y todo muy bien, todo perfecto, la pista perfecta y todo fenomenal. Esperemos estar un poco más, un poco adelante, a ver. Soy Fernando Ballina, vengo de Villaviciosa de Asturias, vengo con el chaval pues a tratar de pasarlo bien, lo mejor posible y pasar un fin de semana agradable aquí con todos vosotros. Pasarlo bien, sobre todo pasarlo bien. Vengo a distraerme, no tengo nada que ganar ni que perder, simplemente es que él empiece a rodar y pasarlo bien. Bueno, tengo unas curvas ahí que se me complican un poco, pero bueno, se irá mejorando poco a poco, creo, según se vaya rodando. Adrián Chávez Mato, menos de 1600. Pois aprender, por agora aprender moito e a ver que pasa, a ver se facemos algunha máis. Mal, por agora fallou o cambio e agora bota gasolina por fora, e a ver se agora podemos salir outro pouco. Chámome Pablo García Varela e compito con un carcross. Esperamos a ver se podemos acudir a todas as pruebas, a ver se estamos en un top 10 a final temporada, que pa nós o segundo ano é unha meta xa optimista. Pois os entrenos ben, estaba a pista complicada pola mañán, estaba bastante mollado e agora vaise secando pouco a pouco, está mellorando e ben, probando cousas e todo según o previsto. Hola, son Sandra García, compito en autocross a nivel nacional e gallego, na categoría de carcross. Pois esta temporada o mismo das anteriores, eu hasta ahora confórmome con ir mellorando, estouno conseguindo e esta temporada pois intentar mellorar tamén. Pois parece que vai rodando todo dentro da normalidade, os tempos, bueno, máis ou menos, tampouco non nos marcamos uns objetivos aí moi altos e vamos cumplindo os objetivos. Soy Sergio Bello, corro en la categoría de Carcross en División 4. Esperamos, como siempre, hacer buenos resultados y ganar el campeonato. Pero está empezando todavía, la primera carrera del Campeonato de España no tuvimos mucha suerte, espero hacerlo bien, tanto en el Campeonato gallego como en el Campeonato de España. Hemos rodado ya desde el principio, el circuito estaba bastante complicado, eso es bueno porque también pruebas complicadas de que la pista esté húmeda, que eso se puede dar varias veces en las carreras, y ahora al final el circuito ya está más rápido y creo que estábamos haciendo, no sé con respecto al resto de pilotos, pero que muy buenos tiempos. He probado dos o tres veces la salida, la verdad es que es nuevo, no sé muy bien porque antes salíamos en segunda, al salir en asfalto igual tienen que salir en primera, creo que va a ser una incertidumbre para todos los pilotos. De hecho creemos que la mayoría de los pilotos, hablando entre nosotros, creemos que los que salen de los últimos van a tener ventaja con respecto a los primeros, porque van a hacer más metros en asfalto, pero bueno, se verá a lo largo del campeonato y en las primeras carreras. Hola, me llamo Iván Piña y corro la categoría Carcross. Espero hacer buenos resultados para las carreras que nos quedan por disputar. Bien, hemos empezado con algún problema, pero ya lo estamos solucionando. Soy Diego Varela en Pro Junior. Vengo de los Cars del Campeonato Gallego. Quedé segundo. ¿Qué esperas esta temporada? Ganar. Bien, muchos baches. Hola, chámome Alfredo Cabanas Ribeiro. Compito en Carcross, espero facer as próximas carreiras posibles e intentar non abandonar ningunha. O tempo está soportando, o coche tamén, entonces isto funciona. A nova salida, pois vai ser un rompedeiro de cabezas para moitos pilotos. Eu penso que o vou levar ben, porque non se pode salir como se salía antes. Hola, buenas, son Alejandro Vivo Paz, corro en categoría Carcross. Home, poder optar a algunha victoria, estar sempre nas finales. Hoxe un pouco mal, que temos aí uns problemillas cunha bomba de gasolina, pero bueno, a ver se solucionamos pa ahora pola tarde. Chámome Antón Muiños, este ano é o meu primeiro ano de carcross, empezo no Campeonato Nacional e vou correr probas esporádicas do Campeonato Galego. Pois espero aprender moito, poder estar cos de diante a final de ano e facer moi bos amigos. Ben, tuvemos nada máis un pequeno problema de que a dirección non iba de todo pa diante, pero empezan a salir tempos e cómodo. Son Manuel Camaño e corro máis de 1006 con un 706. De temporada conto luchar polo campeonato, pero bueno, vai ser complicado. E os entrenos pola mañán mal, porque fallou o coche, pero bueno, ahora ben, a seguir disfrutando. Hola, soy John Ander López y corro en más de 1600. Pues participar y pasarlo bien y coger experiencia y aprender. Bien, hay algún problemilla, pero bueno, lo subsanaremos a lo largo de estos días. Pues no me gusta mucho porque castiga mucho las ruedas, palieres, bueno, mecánicamente lo castiga mucho al coche y no sé. Hola, soy Marcos Díaz, corro la categoría de carcross. Los entrenamientos me fueron más o menos bien, rompí un palier, pero va, bien, y espero de la temporada por lo menos acabarla. No sé, es la primera vez que corro un circuito y para mí está muy resbaladiza. Son Mario Ríos, tamén conocido por moitos como o abuelo, e nada, suelo correr con este Volkswagen Golf, inda que este ano pois vamos lle dar a oportunidade a unha segunda montura, inda que eso sí, tamén do grupo VAG, a cal esperamos estrenar aquí en Arteixo na primeira carreira. A temporada é moi difícil, vamos, e sobre todo eso, correndo con un tipo destes coches que realmente son máis pesados e máis lentos que todos os do grupo PSA. Pero bueno, esperamos seguir dándolle guerra e conseguir estar como o ano pasado e os outros anos entre os cinco primeiros. Sí, moi ben, a verdade é que xa digo, vimos co coche de sempre, sin revisar absolutamente nada, ven ao dereito do rally do Botafumeiro, simplemente cambiamos os neumáticos de terra e a verdade é que moi ben, a sensación moi boa, o trazado moi ben e sobre todo o terreno firme, pois estupendo, un bo día de carreiras. Bueno, esto hai que, como todos, supoño, probala, esperar a que se realicen as primeiras salidas e bueno, a ver o resultado. Creo que sí, que vai ser bo de cara a todos e sobre todo aos pilotos que salgan máis atrás, que van ter máis recta de asfalto e van ter máis oportunidade de facer adelantamientos. Penso que vai ser bonito. Me llamo Juanjo, corro en menos de 1006 y espero de la temporada, espero continuidad y un buen ritmo de carrera. A salida un pouco inadecuada pa salir, porque estamos con rodas de terra e así que empecemos a correr, este mollado, a salida vai ser fatal, é perjudicial, preferimos que teña terra. Borja Reimúndez, corro en más de 1600, este año es el segundo año que corremos con el Daewoo Lanos este que inventamos. Y nada, este año es el segundo año que corremos momento bien, por la mañana estaba bastante mojado y tuvimos problemas, pero ahora la verdad que muy bien. Momento bien, por la mañana estaba bastante... Hola, eu son Celestino Iglesias, de menos de 1600. Hola, eu son rodar, facer quilómetros e acabalas todas. Non treino van ben. Rodar, facer quilómetros e acabalas todas. Non treino van ben. Estaba moi nervioso. Me llamo David Varela Vázquez y corro menos de 1006 con un Citroën X. Me llamo David Varela. Bueno, esta temporada estamos probando a ver qué tal el coche, que va todo nuevo y bueno, esta temporada estamos probando a ver qué tal el coche. Mejor de lo que esperaba, va bastante bien. Hay que corregir ahí unas cosillas, pero el coche se está portando mejor de lo que esperaba. Hombre, creo que los que salgan por detrás van a salir con ventaja. Hombre, creo que los que salgan por detrás van a salir con ventaja. En principio, Tino Iglesias, e a categoría en máis de 1600. En principio empezaremos co Saxo do ano pasado e despois xa iremos mirando a ver o que facemos. Vamos facer o nacional co Ford e, bueno, a ver se o damos posto a correr. A temporada espero, pois, por supuesto, ganala. Bueno, pois, oye, que teña suerte que non haxa golpe nin roturas e despois o resto xa virá o que teña que vir. En asfalto, ben, en asfalto hai que probar, a verdade é que non sei nin se vai salir ben, se vai salir mal, pero eu penso que os que salen atrás de todo van chegar moi fuerte adiante, a ver o que pasa. Hola, soy Dani Sordo y normalmente corro el Mundial de Rallys con Citroën, pero este fin de semana pues teníamos un poco libre y hemos venido a Arteixo a disfrutar un poco de este sábado y a entrenar un poco con tierra. Bien, la verdad es que bien con el coche. Hoy estoy andando con el coche de Sergio Bello que ha ganado muchas cosas, el coche va muy bien. Con el de Mario de Maya Taluz también, o sea que voy por ahí cogiendo un poco el coche de todo el mundo y la verdad es que contento porque el circuito es muy bonito, la organización, el ambiente y bueno, yo creo que estoy pasando un buen sábado. Bien, el nivel bien, porque ahí tiene mucha experiencia con estos coches y quieras que no, pues se va rápido, ¿no? O sea que está bien para disfrutar.